A Nerea caeulle un dente. Escoitade todos, a Nerea da nosa clase de segundo caeulle un dente. Si, foi o luns de entroido. Xa levaba tempo que lla rolaba. Durante as vacacións de Nadal, aínda se lle empezou a mover máis. Seguro que comeu moito turrón do duro. Iso axuda. O caso é que ela, unha tarde, estaba merendando un bocadillo de xamón e chourizo mentras vía a tele. Clac! Sentiu que rompía e tirou e con pouco esforzo arrancou. Pero ao ter un dente de menos, non lle impediu seguir comendo bocadillo. Acabouno todito. Tiña moita fame. O xoves, cando voltamos das vacacións, Nerea non quería sonrir, nin falar, nin a súa boca ensinar. Foi cando sospeitamos que algo raro estaba a pasar. Nerea, que che pasa? Díxolle Susana. O mellor caeulle un dente, dixen de repente. Nerea preferiría que non lle caesen os dentes, sobre todo cando son os de aquí adiante. Di que lle custa máis morder no pan. Nerea, non estás fea. E non te preocupes, vale? Que un novo che ha de medrar. Fin. Stone